Avelino Senra, precisamente o home que recibirá a medalla de ouro da edición que se conmemora, era tamén un home encargado de poñer a guinda de bo humor na presentación e ao mesmo tempo a guinda da lembranza. Ese hotel era meu padriño e viña a miña casa todas as festas. Como ele non tiña familia, pois prácticamente entonces viña sempre a miña casa. E nas festas, pois sempre me animaba que eu tiña que ser non un médico do montón, porque dices, ai da bondo. Ti tens que prepararte para ser un puntero de arriba. Bueno, conseguí un currículum no cual eu teño arriba de 230 publicacións, 23 libros que levan o meu nombre dentro, e algúns deles de certo prestigio e de difusión internacional, e poden comprobar en internet que onde aparece. Pero o de menos é o meu, o máis importante é que o gaiteiro de Soutelo foi unha persona moi importante na miña formación, en darme a min consellos continuamente. Entón, ele tiña un afecto que eu non o poderei olvidar mente arriba, e eu prometinlle a ele quiso me nombrar a min heredero seu, e dixen, non, mire, eu non quero bienes materiales ningún, pero eu prometolle que vou conseguir que o seu nombre sea conocido en toda Galicia durante moito tempo. E aquí foi como se iniciou a festa, no Montes 15-8 de Madrid, na casa que se apareceu por aí en varias novelas como lugar de encuentro, pois ali foi onde surgeu a idea de ter esta festa. E esta festa, o primeiro paso era facer unha biografía do gaiteiro. E a biografía do gaiteiro, ele se amorrera, entonces puñemos ya un editorial, que vou dicir o nombre, que é Galaxia, que tanto presumen de galleguistas, e botarlo para baixo, porque era irrelevante. E entonces nos conseguimos, comentábamos yo a un jefe de Coca-Cola, que era como non nativo de aquí, era o jefe de marketing de Coca-Cola, e dixo, hombre, eso, mañán mismo, traedemo ali a casa e eso está publicado xa. E efectivamente, nun mes estaba publicado. E entonces fixo unha presentación en Santiago de Compostela e outra aquí, pero eu pilloume en plenas oposicións de cátedra e non podía, polo tanto, de distraer un minuto de tempo. Pero a realidade foi que José Rivas Troitiño, que foi o autor dela, a mí impideume que lle fixese un epílogo, que é un bigote, unha cachava e unha flor, que eran os símbolos do gaiteiro de Soutelo, e esa é a miña participación no libro desa biografía. Pero traballa de José Manuel, que ele non quere que se reconozca a él, pero eu teño que reconocelo porque son o que estuve detrás de toda a historia. De aí foi onde se concibeu xa o pensar nesta historia. José Manuel conseguiu que fose noticia o gaiteiro de Soutelo durante un ano seguido, prácticamente ao principio todos os meses, despois todas as semanas e ao final todos os días. E esa noticia foi o que fixo que a primeira festa tuvera un éxito rotundo. Aunque ao final tuésemos, nos convirtíramos en disidentes, e eu fui un deles, porque era un señor de Pontevedra que cando eu tiña 16 anos reuse de min en público porque falaba en gallego. E despois chegai a Soutelo de Montes a decirnos que temos que falar en gallego todos. A verdade se dito que nos cabreou o paisano ese, cabreounos profundamente. E alguén de aquí, unha persona distinguida, un científico e intelectual de categoría, dice, estou moi enfadado contigo. E por qué? Porque me pasaches unha patada no traseiro e botaches de aí para baixo, hombre. Que pinta aí ese payaso? E resulta que ese payaso, pois, tuvo que escoitar cousas, entón dicíndonos que esta é terra de cregos e canteiros, evidentemente. Pero a terra de cregos e canteiros é que xa non quedou un cura raso. Aquí ou eran canónigos ou catedráticos de universidade, todos os cregos que había. E os canteiros, pois resulta que eran constructores de obras. Miren, no ano 1950, o 70% das empresas constructoras de España estaban dirigidas por xente da Terra de Montes, fundamentalmente de Soutelo e Folgoso. Eran a familia González de Barros, en Soutelo, que tuvo dúas empresas, unha que era Puertos e Construcciones, que fixo todos os puertos do Mediterráneo español, e outra que era os propios González de Barros, que fixo os aeropuertos de Galicia, Coruña, Santiago e Vigo. E despois o Cachafeiro, que todo o mundo, que con todo outro, dice, os de Pontevedra que é de Pontevedra, o de Ourense tamén, pero realmente era daqui de Folgoso, e aí morreu a nai de Francisco Cachafeiro, do último Cachafeiro, e o anterior, pois, fora daqui tamén natural. Entón, hombre, a Terra de Montes é algo do cual sentirse orgulloso, e o gaiteiro sentíase orgulloso desto. Tiña un cariño a Soutelo increíble, e nunca o compensaron adecuadamente, porque poucas persoas demostraron ter un amor tan grande aquí a esta terra como o gaiteiro de Soutelo. E por iso, eu quero que se convirta nunha festa de homenaje a él, pero tamén de homenaje a toda a cultura gallega e a cultura da Terra de Montes, que é algo máis importante do que aparenta.